No último sábado do mes de agosto pola mañanciña, os máis expertos asadores da Sociedade Cultural Ledicia de Burela acendían os primeiros lumes para preparar as brasas dunha singular parrillada ao aire libre aberta a todos os públicos. A auga, botada a reo sobre as ponlas de carballo, serve para temperar o lume e convertilo en brasa mediante unha combustión máis lenta. Paseniñamente, ao longo da mañá, foron chegando todos os aparellos e máis os ingredientes necesarios para a celebración da gran feira do bonito en Burela, única en Galicia, que se ia abrir para todos ás 8 da tarde do mesmo día. Sen embargo, esta montaxe na praza tiña que se facer desde o abrente, porque os asadores da festa comprometeranse ter a punto para esa hora uns 1000 kilos de bonito asado en fresco. Centos de exemplares do preciado e saboroso túnido branco do norte, que non se debe confundir nunca co atún, aínda que leve o apelido de claro, foron xa cortados en toros e oportunamente adobados polas mulleres da Sociedade Cultural Ledicia que participan na organización da festa. Esta foi a quinta edición da feira e todos os preparativos da mesma se levaron a cabo co máximo rigor. Desde a limpeza das reixas de ferro, a formación das brasas, ata botar o xelo picado para a conservación perfecta do peixe fresco. Ademais foron chegando ao recinto, nas horas previstas, o viño e mailopán, os bonitos cocidos, en conserva e mailas empanadas, porque na gran festa gastronómica de Burela non soamente se ía honrar o bonito do norte asado, senón doutras maneiras. E o importante era que a mercancía, en todas as súas variedades, chegase dabondo para todos. Nas distintas variedades, pois temos o asado que andará polos 1000 e algo, temos o cocido polos 250, e pois temos as empanadas que tamén hai uns 150. Pois temos o de aceite en salpicón que andará sobre 50 kilos aproximadamente. De viño, pois, como son casas que nos axudan, patrocinadoras por nosotros, teremos, pois, ao redor de 1000 litros de blanco, 1000 litros de tinto, pero de cada casa, que son 3. As que nos están axudando nestas festas, aos cuales desde aquí se lles dou a De todos os xeitos, a boa preparación do bonito asado é o que leva máis tempo. O asador maior da sociedade, don Federico Ruiz Callón, e máis os dous asadores da mesma, Antonio e Moncho, coñecen moi ben as mañas desta arte que precisa de bastante paciencia ata chegar ao punto perfecto do asado, o que logo, tralo escanciado dun pouco de vinagre, se lle debe botar a preve do refrito. Como se debe de asar ben o bonito? A primeira cousa que esteña fresco. Logo despois hai que preparalo, adobalo e preparalo como se fora carne, que vai a pasar un pouco gordo, E ao mesmo tempo, en adobo o tempo que lle pareza a cada un, según a carne. E despois asado, pero a primeira cousa é non tratar de non queimalo. Lentamente, bastante separado do fuego, según vexa cada un o que o leva. Logo despois de estar asado, cuartéase, se mete nas tarteiras, se lle bota un bon chorro de vinagre e se tapa outra vez. Se fai o refrito con allo, xa sabemos que non se debe queimar o allo. Se añadirle a guindilla a gusto.
bota todo o refrito de riba, despois se move, botándolle a salsa outra vez por derriba, e xa está, a comer. E mañá sabe mellor, e isto ten aceptación como a cada clase de carne. Pode facer o que queira dele. A gusto do consumidor despois, se uno vai preparando. O túnido branco do norte é un dos peixes máis nutritivos e saborosos. Moi rico en proteínas, fósforo e graxas, ten diferentes gustos segundo a parte que se vai a comer. Porque non é o mesmo un toro cerrado da cola, coa carne máis ben magra, ca ventrecha, de onde sae a aleta do peixe moito máis xugosa. Pero sobre gustos non hai nada escrito. E o único certo é que máis do 80% da pesca de bonito que chega a Galicia se descarga no puxante e activo porto de Burela. Estas modernas instalacións portuarias, polo volume das capturas da súa frota, son as máis importantes da Mariña luguesa e as segundas do Cantábrico tralo porto vasco de Bermeo. Aínda que neste ano de 1989, no que respecta á actividade comercial, probablemente Burela chegue a ser o primeiro porto da cornisa cantábrica. No pasado exercicio, as ventas de peixe desembarcado na lonxa burelesa superaron os 4.000 millóns de pesetas, dos cales máis de 1.200 millóns fixéronse con transaccións de bonito. E así, gracias á actividade pesqueira e ao esforzado espírito de traballo das súas xentes, a vila de Burela constitúe un claro exemplo de prosperidade e progreso. Esta puxante localidade era hai só 20 anos unha pequena aldea da costa luguesa pertencente ao concello de Cervo. E agora ten uns 10.000 habitantes cun alto nivel de vida. Ante o seu casco urbano non hai praias, pero certo é que as xentes de Burela non miran o mar como un simple xogo, senón como un inmenso espacio aberto para o seu traballo cotián. Por iso, gracias a saber acadar os recursos dun mar xeneroso, aínda que bravío, o pobo de Burela conta cos mellores comercios da Mariña luguesa, posúe prósperas industrias e ten un dos hospitais máis modernos de Galicia. Pero, curiosamente, carece dunha casa consistorial propia por non ser a cabeza do municipio. De todos os xeitos, non viñemos a Burela para ollar só o espectacular crecemento socioeconómico desta localidade. En todo caso, o motivo que nos trouxo a esta exemplar vila foi a quinta edición da Feira do Bonito, organizada pola Sociedade Cultural Ledicia, co preludio de cancións galegas e outros concursos festivos. Oficialmente, esta multitudinaria celebración gastronómica recibe a denominación de feira, pero en realidade é unha impresionante festa rachada na que se reparte gratuitamente máis dunha tonelada de bonito asado, cocido, en conserva e en empanada. O viño e pan tamén se dan gratis. E só basta con mercar un prato e un vaso de plástico por 20 pesos para participar na merenda e pedir a ración cantas veces se poida. As filas para chegar ata as mesas de aprovisionamento facíanse interminables, pero certo é que houbo bonito para todos, e mesmo para os que quixeron repetir. Sen dúbida, os obxectivos previstos polos organizadores desta festa víronse amplamente cubertos. Bueno, a Sociedade Cultural Ledicia, xunto coa Cofradía de Pescadores e a Consellería de Pesca e o Xuntamento, pretende que estas festas sean de promoción desta bonita produto que é o bonito do norte. En fin, a Sociedade Cultural Ledicia solamente se limita a organizar estas festas. Despois, de cara a que pretende? Pois pretende que con esta festa de degustación de bonito
que se promocione por toda Galicia, por toda España e vamos por todos os sitios. Cara noitiña a concurrencia de xentes no recinto de tan enorme festa civil foi en progresivo aumento. Sen dúbida, o bonito do norte que chega a Burela, e sobre todo os homes que van ao mar para pescalo, merécense estas honras cara a un recoñecemento sen ambaxes do preciado produto que capturan as augas abertas do Golfo de Vizcaya entre os meses de xuño a outubro.